pouco atrás, naquele tempo de infancia e xuventude, as persoas de aquí de Ermisende vivían de que? Sobre todo do campo, imagino. Do campo, da agricultura e da ganadería. Agricultura e ganadería, pero ahora mismo pensas e dices como é posible que entonces unha familia, porque entonces había familias numerosas en cantidad, como podían sobrevivir ao cabo dun ano, pois si tiñen dúas vacas, eran dos viteros, que era o único que se vendía, e así tiñan 8 ou 10 ou 15 ou 20 ovillas, pois eran 8 ou 10 ou 15 cordeiros. E a cueso había que pasar o ano, había que comprar aceite, había que comprar azúcar, porque moitas máis cousas non se compraba, porque era a base de patatas, de caldo, de cocido e de bacalao. Entón, o bacalao agora é comida de señoritos, entón era a cena de casi todas as noites, ou de moitas noites, e o caldo. O caldo a xente aquí, pois, bueno, sembrabas patatas en cantidad, e as patatas e a matanza. Claro, a matanza, si fallías unha matanza un pouco regular, pois era o arreglo de... Era o arreglo da Ana. Do ano enchíase a bodega e era todos os días ir a cortar o chorizo, o touciño e o xamón e a patatas ven e a patatas volven, e a berzas. E aquel bacallao traíase de Portugal? Normalmente de bacalao, de Portugal. E vas e traías bacalados. Había me acordo, un bacalao gordo que daba gusto ver aquilo. Ibas á bodega, desfiabas un pouco daquel bacalao para beber un trago e estupendo, bien. Era un bacalao moi bon. Moi bon, e claro, moi barato. Moi barato, entonces eu non me acordo exactamente o precio, pero era un precio moi, moi módico. Era unha comida... Bueno, que dicía, ¿no? Que antes era moi moi accesible, hoxe sube moitísimo. Claro, no, ademais, bueno, a xente non había necesidades, porque ahora unha parexa nova, pois, xa a gran maioría non se casa, pero os que se casan, antes de casar, tens que ter o piso, tens que ter o amoblado, tens que ter todo... Entón, o único que necesitabas para casarte era a novia. Era o único que necesitabas. E xa estaba, e non pensaba en outra cousa. O día seguinte, bueno, pues, se facía falta comprar algo, se había con que comprar, comprabas, e así non se pasaba sin ir, non se tiña as necesidades que temos agora. Entón, ese foi un dos grandes cambios, claro, daqueles tempos pa hoxe, non? Mira, aquí, claro, te estou falando dos anos 50, non había agua sobrábanos, pero agua corriente non tiñamos, non había servicios nas casas. Podo contarte unha anécdota. Íbamos ao río, as mulleres iban escondidas, puñanse unha bata ou cualquier cousa, pero nos íbamos tal cual, como se estuéramos nas Islas Cíes. O sea, que era unha vida... Bueno, aquí non tiñamos luz. A luz conseguímola aquí neste pueblo no ano 50 e tantos, unha turbina que nos puso aquí unha empresa a cambio de travesas para o ferrocarril que se estaba facendo de Castilla a Galicia, pois as travesas, o que vai debaixo dos raíles. Pois de aquí saliron, pois me parece que foran 5.000 e pico travesas o que déramos para que nos puseran unha turbina aí para producir luz. Eu os primeiros anos da miña niñez foi sin luz eléctrica. Só por curiosidade, aquelas travesas que eran de carballo? De carballo. E a turbina onde... Pois aquí no río Tuela, por debaixo, non sei se fostes por aí... Sí, hacia... é esa ponte, non? Esta ponte, sí, efectivamente. Esta ponte. Bueno, pois por debaixo desto, o pozo chega hasta aquí, hasta,
a presella, era unha presella que tiñamos para un muiño, e entonces xa o muiño xa empezou a estar en desuso, e máis, podíase as dúas cousas. Fezose o depósito da turbina por encima do muiño, entonces a agua que entraba no depósito para a turbina producía a luz, e por o lado de baixo entraba na calilla, entraba no muiño. As dúas, a agua servía para as dúas funcións. As dúas funcións. E bueno, pois foi a luz primeira que veo aquí, que unha noite que se marchaba, outra noite que cargábamos moito e non era moi pobre. Pero claro, comparado coa que tiñamos anterior, que era o candil de petróleo, porque carburo, que tamén existía o carburo, claro, iso era máis caro. E eu recordo entonces que había dous candiles de carburo que se levaban á escuela, meu pai daba gratuitamente clases aos mozos durante o inverno pola noite. Entonces tiñan os mozos, tiñan dous candiles de carburo para pôr na escuela para ter a luz un pouco mellor. O resto era en casa, era co candil de petróleo. E ainda acordo as candieiras, non sei se oíste falar das candieiras. As candieiras era o tronco da urz que se queimaba no monte, que daba chamuscado, esa variña que era seca, que ardía ben, pois os vaqueiros traíanla e colgábase na cadea da cociña, e a cadea que estaba xusto enfrente do lume, onde se colgaba o caldeiro para facer a comida aos porcos. Pois colgábase ali e era a luz que había. Cando se queimaba unha candieira, pois outra. E non me acordo de crío de ver nalgúnas casas utilizando a candieira. Pois iso que non tiña oído eu nunca diso. Pois sí. E consumíndose, non? Iba consumíndose. Se tú collías era como un pau, pois era máis ou menos deste grosor. Entón viñan así, traíanla, claro, como estaba queimada, pois estaba seca, estaba... Entón colgábala ali na cadea e metíala no lume, encendía e tiña pois unha luz tenue, tampouco podía faltar moito para rezar o rosario e para comer as castañas era suficiente. No, leerse, supoño que se leía pouco. Entón, imagino que na casa, chegando a noite, todo acontecía ao carón da lareira. Claro. Falábase, contábanse contos. Claro, contos que eu agora, claro, metes marcha atrás. Os contos eran todos iguales. Todos eran de bruxas, todos eran de fantasmas, todos eran de mortos. Estabas, o que se dice, acojonado. Porque é que as abuelos, a mellor estabas, e estaba ali a porta, e tú estabas sentado aí, porque tiñas os escanos ao redor da lareira e estaba sentado aí, e a porta ali, e empezaban a contarte esas cousas e xa te levantaras dali e xa te viñas para aquí, porque xa tiñas medo, xa estabas vendo o fantasma que entraba pola porta. Entón, era todo medo, pero é que era todo medo en todos os sentidos, porque eu, por exemplo, a iglesia, o dios que te presentaban era un dios tirano, parece que estaba ali detrás da porta, co vergallo na molla, nada máis que te movía xa te daba un porrazo, todo era pecado. E é que era un... non sei, era a forma de pensar de entonces que vamos, visto desde aquí, pois dices, pero como é posible que solamente nos meteran medo, que todo era medo, todo eran bruxas, todo eran mortos que salían. Así que claro, pola noite, cualquera se arrimaba o cementerio. Era horroroso. Ora os críos, eu creo que non se plantean nin os mortos, nin bruxas, a raíz da fala de bruxas, e a todas esas cousas, pois eu creo que foi algo que afortunadamente pois quedou no olvido.
E lembra algún deses contos en particular ou no, eran mismo, todos así? Non sería capaz de contarte. Porque que a maior parte das veces non eran contos que te conteran hoxe e mañan outra vez o mismo, non, non, era máis grave porque eran vivencias, eran vivencias. A mí collín e decían que, oye, pois pues isto foi verdade, pero como foi verdade? Pois pues mira, estaba fulano de tal, e eu estábamos regando aí por debaixo do pueblo, e de golpe a porrazo, pois pues vimos unha luz que baixaba polo río abaixo. Coño, pois pues, ali algún que ven regando e que ven coa linterna, que entonces linternas tampouco, e tal. Pero bueno, xa chegou un momento en que a luz, pois, pues, en décimas de segundo ou un pouco tempo, pois, pues, recorreu un espacio de un quilómetro, dous quilómetros. Non é posible que un tipo que fora ali coa linterna e é que en tres segundos que correra tanto. Entonces xa está, xa se apodera de ti. E automáticamente xa, bueno, pues xa son fantasmas, e é que facía 4 días que morrera fulano de tal, e é que eran os espíritus. Pero é que, mira, aquela noite ou a noite siguiente, pois resulta que un pouco máis abaixo de onde viu a luz, pois fulano que viña da feira da mezquita, que viña montado no cabalo, pois saliu dali unha señorita con patas de cabra, saliu dali da mina, e arreou 4 bofetadas. Entonces xa, pues eso é verdade, porque este tío estaba aquí e encima ten testigos, e o fulano que viña no cabalo, pois pues, é fulano de tal, e levou as bofetadas, dices, pois pues, é verdade. Está ben, está ben. Entón, ia enfiando unha cousa tal, e claro, dando referencias. Claro. Creando un ambiente de, claro, de que era certo. De que era certo. Fíjate, ao pasar o puente este, bueno, pois pues, hai a subida esa, está San Ciprián, sí, e había un carreirón, un sendero, que vai máis por baixo ao fondo do pueblo. Bueno, pois pues, aí, nese carreirón, hai un minocho, unha mina, que fideron para encontrar agua, para regar. E claro, está a mina, e despois fora, pois pues, unha poza. Unha poza que se tapa, que se abre para regar os prados e tal. Pois bueno, pois a mina dichosa esa, vamos, eso nin que fora o inferno. Porque todas as cousas raras que ocurriran por aquí, ocurrían ali. Entón, claro, cualquera iba de noite por ali, non é? Nin 3 ou 4, ibas 3 ou 4 e empezaba a correr un.